Yo soy Cristian, guitarra. Dindas, nana, nangaringalata. Fede, bajo. Eu son Cigala, guitarra, solista. Yo soy Estéfano, batería. Todos somos vergallazos, claro. O grupo foi no ano 2008 e como empezan todos os grupos, non? Pois eso, quedando 5 rapaces, indo, pois eso, cada un co seu instrumento, indo tocar algo e empezas por versión, logo empezas a compor un pouco, ou facendo unhas chapuzas aí a guitarra e tal, e van salindo temas e ao final, pois eso, vas animando, van salindo concertos e eso, como empezan todos os grupos, basicamente. Pouquinho a pouco foi xurdindo por temas xa, como se sabe, moi sacrificado, temas, a música e por temas laborais, outros, pois eso, van quedando no camiño, pero bueno, non sempre ca mesma forza e pa diante. Para nos tocar no derrame, pois, para que nos vexa xente que non nos ten visto, tamén non sei, outro máis, un pasiño máis que vamos dando pouquiño a pouco e vamos indo pa diante. Para min eu tomo os concertos todos iguais, a realidade, porque hai que estean 5 personas, 100 ou o que sea, pois hai que dalo todo porque se pagan a entrada 2 persoas para irte ver a un garito, pois merece tanto eso como os que están 100. De repente desto que estás tocando, claro, ves moita xente, xa era a última hora, serían as 12 da noite. Desto que dis, bueno, un parón mítico de pa afinar e tal, dou unha volta e de repente, claro, ves a xente berrando, digo, igual está algún do grupo montando algo. Claro, vexo no escenario a Yosi e quedamos, pois, eso, claro, impactados e dixen, hostia. Pois claro, logo mira se nos pasou o caso que tiñamos os setlist e olvidáronse nos temas, o sea, do nervioso que estábamos, pois subiu, marcouse 2 temas e logo tocamos 2 máis e baixamos, claro, porque non dábamos crédito que estaba ocorrendo. Hoxe en día están saindo bastantes grupos. Eu espero que o legado que deixaron se continúe, eu creo que se seguirá continuando sen dúbida, porque, como che comento, hai moitos grupos que están saindo agora, Malleira, Contra as Cordas, Acid Project, Mascarpone e tal, creo que están dando un toque bastante bo á cidade, están saindo adiante, entón, pois, o legado está aí e a xente continúa, vamos. Eu a maneira como compatibilizo con tantos grupos, pois tendo bastante tempo, adicándolle, primeiro estou no paro, e despois, pois é o meu, é o tocar, o tema de estar en directo, o tema de tocar, de ensayar, de compoñer temas, é o que me gusta, pois en principio é iso, mentre se vaya podendo, pois vais estando, se non se pode, pois habrá que ir recortando grupos ou tempo, o que sexa, pero de momento vai mindo ben. O tema é, eu non estaría nunca en 4 grupos que sonan igual ou que tocan o mesmo tipo de música.
En plan, teño un que é rollo rock urbano, outro que é rollo... Bueno, que somos Vergallazo, Malleira, que é máis cañero, outro de garaje con outros rapaces, claro, se non sería, pois como para non, sabes? Nada, sí, eso, sañarse co mesmo. É o próximo obxectivo do grupo. Hai que sacar un disquiño, hai que compor, hai que facer as cousiñas, e, a ver, daqui a 6 mesiños, un ano, un disquiño ten que salir. Algo novo ten que salir, xa. Somos Vergallazo e un saúdo para Roquipedia. Un saludo moi forte. Un saúdo a Roquepedia.